Do 19 ao 23 de agosto a cidade de Cuxhaven terá sabor albariño, unha excelente ocasión para que todos os galegos e non galegos residentes nesta cidade de Alemaña degusten os mellores caldos Rías Baixas. Ademais, será un novo argumento que apoiará a declaración de festa de interese turístico internacional. E este evento pois é moi importante para conseguir argumentos, para conseguir apoios e ter as máximas garantías de que esa distinción, de que ese sello internacional o poidamos acadar o antes posible. E iso non só é importante para Cambados, é importante para toda a comarca do Salnés, porque eso vai ser un gancho promocional que vai a beneficiar a todos. Cando aquí na primeira semana de agosto temos a festa do Albariño que pasan 200.000 personas, pois evidentemente nós non temos recursos loxísticos para poder aloxar a tantas persoas e eso beneficia a prácticamente a toda a comarca. Ribadumia, Vilanova, Illa e Cambados colaboran coa Mancomunidade do Salnés para sacar adiante esta iniciativa. Todos aqueles que queiran asistir teñen dous itinerarios, un con aloxamento que sería preto dos 500 euros e outro sen aloxamento que sería de uns 275. Hubo gente que se dirigió, no sé si a vuestros ayuntamientos, al nuestro por lo menos, preguntando si iba a haber, como cuando se llevó el cruceiro, si iba a haber un viaje organizado para ir a ver Cuxhaven, de gente que estuvo allá y quiere volver, incluso hubo gente que nació allá y todo eso. Y entonces, aparte de organizar la fiesta, no tenía que ver, pero hemos buscado un precio, que se tiene que pagar cada uno, por supuesto, y hemos preparado una oferta de quien quiera acompañarnos, ¿eh? De la gente que quiera venir, se puede dirigir a cualquier ayuntamiento de la mancomunidad. Hay dos opciones, una es con hotel, que es más caro, por supuesto, y otra que es sin hotel, porque hay mucha gente que tiene amigos, familiares, conocidos, o se arreglan allí entre ellos. A festa do Albariño de Cuxhaven seguirá o mesmo modelo que a que se vén celebrando en Mallorca, tal e como explicou o concelleiro de Enoturismo de Cambados na presentación do evento, acompañado do presidente da Mancomunidade do Salnés, Gonzalo Durán, e representantes dos concellos implicados.